Tras o seu paso por Vilanova e Vilagarcía, a artista catalá recoñecida internacionalmente Lita Cabellut estivo esta mañá en Cambados, pero por se aínda hai algún despistado que non a coñece. Lita Cabellut é unha artista, que é unha das máis importantes do mundo e dixo que as flores están blancas como o arte, de agora vámolas destrozar, pintándoas para que sea arte. E precisamente iso foi o que fixeron os alumnos dos colexios de Cambados que esta mañá participaron na homenaxe que se está a facer no Salnés a Lita Cabellut. Este percorrido pola comarca está enmarcado na Semana Mundial de Educación Artística e organizado polos 4 concellos que colaboran na iniciativa: Vilagarcía, Vilanova, A Illa e Cambados. Nós fixemos unhas flores e agora temos que disparar con pintura. Hai que coller isto, puxar así e despois disparar as flores. Para pintar de diversos colores a arte, porque cada un ten a súa forma de expresalo. Expresar os sentimientos de cada un nun color e temos que disparar as flores. É a Semana da Educación Artística que vimos vir aquí a pintar estas flores en conmemoración a iso. Eles, ademais de divertirse, aprenderon a esencia da actividade, pero que mellor que a propia artista para explicarnos esta explosión de cor que invadiu hoxe a mañá o Salón de Congresos José Peña. Estos niños han estado trabajando con sus madres, con sus profesores, durante 8 meses para llegar a este momento de unidad. Entonces, cada comunidad ha trabajado en un núcleo cerrado, una ilusión que ahora se convierte en una ilusión compartida. Y eso es lo que es el arte. Compartir deseos, ilusiones, eso es lo que nos va a dar futuro. Un futuro aínda en branco o destes rapaces que agarda ser pintado de cores é unha experiencia que esta mesma tarde Lita Cabellut repetía tamén cos alumnos da Illa de Arousa para poñer así o punto e seguido a este proxecto educativo.